Achégase noite boa e con ela os xerseis feos e as discusións familiares. Que se os curmáns, que se os irmáns, que se os cuñados. De que non se pode falar na mesa esa noite, ímolo descubrir. Vostede celebra a noite boa, non? No, Normalmente eu creo que sí. ceno ca familia, mellor ceno. Sodes moitos en noite boa? Somos 7, Somos irmáns e temos, claro, cuñados e cuñadas. E que tal con eles? máis ou menos. É a única persoa, precisamente, que estamos ben. O único que vou discutir son eu. logo. Aló, eu discuto. Ai, bueno, é un pacto, non? E como facedes para non discutir logo? Por separados. Os por Navidad e por Nochebuena. Así non se pelean. Parece ser que hai certos temas que en noite boa é mellor non tocar. Se está mala a cea, pódome queixar ou iso estará feo? Home, podes, sí, hombre, claro. Se está mal, hai que decir. A se vai enfadar a cociñeiro ou o cociñeiro? Ese é o problema do cociñeiro, non vai ver a comida. Home, Relixión? Podes, mulleri. Política? no. Cartos? Bueno, algo sí. Non, ó. Como vas falar de cartas? Porque en vez de falar de cartas, un ten moito, outro non ten nada, Discutimos? Sí. Ti eres das que se enfadan en noite boa na mesa ou que? Non. Cando un se emborracha non se enfada. Beber pouco champán, Se beber moito champán, despois. A mí o que te vas a dormir. A cama é listo. Está listo. Pensa ben el, O can vai tamén á cea? Sí. Hai algún familiar que che poña problema por telo can? Nadie. Ese meu pan non me preocupa. Primeiro é o can e pois é o familiar. De feito, poño o seu gorrito de Papá Noel, o seu vestido, o que pasa que... Ah, vístelo can! As discusións son típicas en noite boa, pero os xerseis feos tamén, No. Pero vou ben eu. Sí, estás... Bueno, estás... Espectacular, querías decir, non? Espectacular. Sí, estás moi bien. Moi guapa. Está facendo can un cerco. Este can lévame contigo para noite boa, Ai, leva. Si, marcho con eles, Ala! Riquiño, o cantiño meu favorito de toda a enquisa e que riquiña a xente da rúa que sempre nos atende cun sorriso, así que aproveitamos tamén para darlle as grazas por iso, claro que sí. E atención, porque para poder facer máis levadeira esta noite boa, temos con nos a Raquel Graña, psicóloga, que nos vai axudar a entender por que estas datas, que deberían ser máxicas, ás veces tamén pesan. Raquel, hai algunha receita máxica para ter esta noite en paz? Máxica non, pero sí deberíamos falar máis. Real. Sí, e tamén validar as emocións, porque moitas veces... Pois eu non estou de acordo, Raquel. Xa empezamos así. Iso é o que vai pasar esta noite. Non, é por adiantar un pouco. Sí, pero hai que tratar de validar as emocións, porque moitas veces sempre hai algunha persoa dentro da familia que di que eres unha exagerada ou que por que sintes determinadas cousas, e hai que poñer un límite e dicir eu tamén... Sí, Pero moi entón coherente, hai que claro. poñer os límites, hai que falalo, hai que advertir de que modo hai que advertir, porque claro, dependendo de como o digas, pode sentar mal ou non, non? Idealmente, antes da cea poderíase dicir eu non quero falar de política, ou non quero falar de fútbol, ou non quero falar de se me vou casar ou vou ter parella, por exemplo, porque son temas como que sempre molestan. Entón, se o faz con predisposición, é máis fácil que non se toquen que de repente estará ali na cea. Sempre con riquiñismo, non? Sí, Pero que é de validar emocións? Validar as emocións é que ti si te sintes triste ou te sintes alegre, que permitas sentir a tristeza, que permitas que se non te gustan as navidades que non te gusten, o sea, non te Non obriga. sentirte cuestionado, porque iso engade unha presión. Ao mesmo, non? Claro. Vale. Sí, que para que os demais pois o entendan moitas veces, pois queremos que por contagio todo o mundo estea ese día eufórico e ás veces non ocorre. E senteste un poquinho como un becho raro se non te arroupan de algún xeito. Era por aí a cousa, É un pouco como a obriga, non? Como que sempre tes que cumplir e se queres quedarte na casa, podes quedarte na casa. O dos límites é interesante porque normalmente falaba Beatriz de facelo con riquiñismo, que é o que ten que ser, non? Dun xeito diplomático e demais, pero os que máis se molestan cando un marca límites son precisamente as persoas que case sempre se pasan da raya, non? Os máis impertinentes. Sí, totalmente. Son os que invalidan as emocións e que ni siquiera saben como se sinten eles. Entón, non habería un tema tabú, senón simplemente unha maneira de tratalo. Unha maneira de tratalo, de dicir, mira, pois igual a min este tema doeme moito, prefiro que estas navidades o deixemos un pouco de lado. É como marcar un punto de respeto. Pero se ninguén pon un límite, habería que falar de política, de religión, de fútbol na cea de Noiteboa ou mellor deixalo para calquera outro momento? Bueno, eu creo que hai familias e persoas que sempre queren ir a pinchar que outro se enfade ou que outro quere burlarse ou entonces hai que, bueno, poñer certos límites porque hai temas ás veces que non se poden tocar. Bueno, iso favorece a persoa que pon os límites para empezar porque non está tensa durante toda a noite xa pensando a ver cando me van a vir coa pregunta de turno, que si isto, que si outro, que moitas veces se fai
Porque xa sabemos que hai temas que poden ser máis delicados, non? Falar pois de religión, de política, de fútbol, que colla xente uns cabreos que non vexas. Pero logo hai xente que pregunta sen ningún tipo de mala intención e dende o cariño pregunta pois sobre a túa situación persoal. Ai, pero ainda non tes mozo, ainda non casache, cando chegan os nenos? Todas esas cousas que un pode preguntar sen pensar que fai mal a ninguén, pode situar na incomodidade a esa persoa que recibe a pregunta, non? Sí, porque sobre todo ten que ver co que a ti te doe. Si te doe o tema da parella, o tema do matrimonio, o tema de ter fillos, o tema de X, pois normalmente vas a estar un pouco máis coas uñas, non? Aí. Raquel, debemos evitar contacto visual coa persoa coa que non nos levamos ben, quero dicir na mesa? Sí. Non tes por qué. Depende un pouco, non? Porque ao final o contacto visual é como que parece que queres entablar unha conversación coa esa persoa e igual prefires evitala para que non salte. Pero ás veces esa persoa búscate a ti. Entón, aí é cando tes que marcar o límite. Para eso hai uns centros de Nadal que veñen agora así, que tapan, non? enormes, que non ves a quen tes diante, e iso aí funciona. Hai explicación de hacer de fartura. Ti estás comendo, estás no teu plato, non tens que falar con ninguén, boca ocupada, non se fala, pode ser unha solución, non? Non parar de comer en toda a noite. Ou levantarte de vez en cando e desaparecer. Podes ir á mesa dos cativos, que isto non sei se se sigue facendo, pero é verdade que ti como psicóloga recomendas que os pequechos teñan un espazo aparte dos maiores ou todo o mundo integrado na mesma mesa? O mellor sería integrados. Sería integrados, pero bueno, hai familias que por comodidade ou porque comen algo diferente... Ou como teñas a mesa tamén, que a veces non hai moi sitios, pequeniños, claro. Bueno, aquí estamos de todos os tamaños, estamos todos sentados á mesma mesa, así que... Raquel, entón, para paliar o estrés que senten algunhas persoas, que deberían facer? Aparte de poñer límites, o que podemos facer é como crear un ambiente máis distendido. Por exemplo, levando os xogos de mesa para rirnos un rato. Funciona. Claro, é un pouco para desviamos a conversa, xa estamos xogando, xa nos estamos como picando, pero dende outra parte que máis de xogo, de disfrute. Non me coñeces a min como perder que Claro, o que pasa é que os xogos veñen normalmente despois da sobremesa, porque tampouco estaría ben xa no primeiro plato. Imos xogar! Coas vieiras e xogando aí. E poñer límites non pode crear tensión, porque claro, se eu chego a casa e en principio chegas de vos e hoxe non se fala desto, Bueno, porque a ver, algún que o diga. Claro, pero non pode, o de poñer límites tamén non pode crear xa unha tensión antes de que haxa esa tensión, claro, ou pero... como vamos pelexar ao principio para telo todo pelexado, despois xa tenamos tranquilos, ou como sería o tema. Aquí a idea é que... Como plantexas? Claro, a idea sería dicilo de forma asertiva, non? Vale. Dicilo con cariño de como ti te sintes, eu síntome pois triste ou molesta ou X por falar X tema. Entonces a idea é como que os demais comprendan a emoción que ti estás sentindo, para que intentemos empatizar un pouquinho. Bueno, que é o que falaba, moitas veces estou segura de que hai persoas que din comentarios que en ese momento son inapropiados e que o fan dende o descoñecemento. Se souberan que con iso te están ferindo, o mellor non o farían, porque claro, estamos tamén aquí describindo unha familia de non ter contacto visual co de enfronte para que non se fale tal. Chegado o punto, como a familia non se elixe, ou polo menos parte da familia, Raquel, é tan descabellado directamente non xuntarse todo o mundo para celebrar, ou hai familias nas que realmente pois podes dicir, pois mira, eu celebro na casa con estes 4, ti celebra pola túa parte, non sei. É moi común. É moi común. E non poderíamos crear unha noite mala para compensar a noite boa e así un día levarnos ben e o día seguinte tirarnos os pelos ou viceversa? E así, non? Eu coñezo familias un pouco de todo tipo, As que teñen esa retranca de ir a pinchar e as que de repente comezan a berrar con todos e os 5 minutos están maravillosamente ben. O sea que hai un pouco de todo, E como lidiamos coa cadeira baleira? Crear novas tradicións, novos rituais ou manteros de sempre? Cando falta unha persoa que é moi importante dentro da familia, eu o que sempre recomendo é o que ti te sintas ben. Por exemplo, hai persoas que precisan ter a persoa presente e poñen unha veliña ou poñen algo simbólico, incluso hai persoas que lle poñen o plato de comida como se estivera presente. Mais que nada porque ten que ver con honrar, non? Honrar o recordo desa persoa porque é algo tamén bonito, non? Sobre todo se uneu a familia ou se houve algo que realmente tes amor hacia esa persoa e que queres a súa presenza. Bueno, pero hai que entender tamén a importancia da celebración, non? Darlle un enfoque bonito na medida que se poida, arrouparse entre os uns e os outros e pensar que isto sempre se di, soa un pouquiño a cliché, pero que
que estamos aquí un pouco para celebrar o que esas persoas xa non poden celebrar, non? A esas persoas seguramente lles gustaría ver como nos seguimos reunindo, como nos seguimos querendo e como os recordamos tamén con cariño, ainda que haxa un pouso de nostalgia, E que hai non? novos membros que veñen por detrás tamén, as galiñas que entran polas que salen. Sí, pero mellor, se non aturas as tradicións de sempre, porque estaban moi vencelladas a unha determinada persoa, tamén podes crear novos rituais, non? Como a unha especie de superación, de paso adiante. Sí, sí, sí. Tamén un pouco como querernos entre todos, pero tamén celebralo, ¿no? Porque ao final temos unha cultura moi asociada de que a morte é algo malo, e igual é un tránsito que é bo para o que é esa. Claro, o que pasa é que os que quedamos con pena, non? Quer dicir, o tránsito está moi ben, a outra persoa probablemente estea moi feliz ou estea noutra vida, ou mellor, eu prefiro ser optimista, pero claro, os que quedan son os que levan a pena. Os que quedan levan a pena, pero porque tampouco nos ensinaron a transitar a morte, a transitar o duelo. Hai outras culturas, por exemplo, hai de Indonesia, que celebran a morte durante semanas e honran a esa persoa e a recordan constantemente. Entonces eu creo que un pouco a cultura que temos aquí asociada coa morte co algo negativo, cando igual é un regalo para esa persoa, os que estamos aquí a queremos moito. Bueno, pero lideramos ausencias. Claro, a ausencia é difícil, porque o recordo está moi ben, pero esa aperta que non podes dar, esa conversa que non podes ter, ese segredo que non podes contar, iso... No, iso é imposible. Aí o que necesitamos é arroparnos entre todos os que estamos e tamén validar as emocións que vayan vindo, non? Que pode ser a tristeza, pode ser a felicidade, os novos membros da familia que comentabas. Pero non crees que pode haber un pouco de egoísmo en todo isto? Porque vexo unha certa tendencia a ir un pouco en contra da nadana, que, claro, vamos medrando, nós xa non somos nenos, temos eses vínculos de nenos, de xente que non está, pero ahora están vindo novos nenos. A mellor, a alegría hai que buscala aí e non ser tan egoísta e centrarse... A mellor tamén pode axudar a estar ben, non centrarse tanto nun ai, que mal estou eu, a Navidad non me gusta. Ai, pois hai xente que ven por detrás que lle gusta celebralas, vamos a contaxiarnos desa alegría e ao mellor son con novos rituais, como dicías ti, novas tradicións, pero que sigue sendo unha época bonita. Que a mí me encanta o Nadal, eu estou feliz, quédame pena que acabamos o calendario de advento, pero... Agora temos que ter unha tradición nova. E vexo que hai moita moda de dicir, ai, que rollos Navidad tal. E eu entendo que sí, que cada un vive o que quer, pero como que é algo de moda de dicir, eu, como a mí xa non me gusta, xa nas quero para nadie. Bueno, pero é como esa parte de xogo que falábamos antes, non? E a parte é un momento de luz. Acabamos de pasar o solsticio de inverno. No, luz sí, que están as casas, méteme a luz que hai. Entonces é como a luz que sae despois da oscuridade, non? Destes meses de novembro, outubro. Co solsticio comezamos a ter máis luz nos días, empezan a crecer. É un enfoque fermosísimo, pero, mira, estamos vendo aí o titular, falábamos antes, e é verdade, dicía David, a él moito lle gusta o Nadal, hai moita xente que comparte esa alegría, pero hai outras persoas que se sinten estranas, tristes ou nostálxicas nestes días, e o feito de sentir que non é un sentimento compartido é o que deriva moitas veces no que se está dando a coñecer como a depresión branca, non estar eufóricos durante estas festas de Nadal con toda a presión externa de que non, que tes que estar feliz, que é Nadal, que hai que sorrir, que hai que estar pletóricos. Isto a moita xente está lle pasando factura tamén, Raquel. Sí, porque ten que ver tamén coa súa idade, e que como non te identificas co grupo, co que fai aí todo o mundo, ao final ti sinteste moi soa nesa sensación. E depende un pouco que dicíamos antes de se están os membros da familia, se non están, se houve cambios, se hai nenos ou non hai nenos. Depende un pouco da situación que este transitando a persoa. Entonces, que deberíamos tratar de facer? Pois igual de abrazar un pouco toda a diversidade que hai dentro das familias e dentro das decisións de cada un. Pero esta presión ocorre durante todo o ano, porque eu teño a sensación de que nunca fomos tan infelices como dende que tanto se nos insiste na necesidade de ser felices, non? Esa presión é difícil de conlevar moitas veces. Sí, por iso é necesario que, cando estemos tristes, que demos espacio para esa tristeza e que nos permitamos tamén chorar, porque as persoas caen en depresión, porque non se permiten chorar, sempre están como acumulando e cargando as espaldas de todo o ano, de todas as cousas. Entón necesitamos expresar esas emocións. Sí, hai que atravesar os sentimentos, non? Exacto. A verdade é que hai unha tendencia, como dicía Beatriz, a que de todo hai que sacar algo bo, e non podes estar triste porque isto non foi un bache, foi unha ensinanza. Está moi ben ter un enfoque positivo, pero ás veces precisamos unha catarse, non? Pensamos dicir, pois hoxe foi un ano terrible, pasoume isto ou estou francamente mal, e non pasa nada, atraveso esa sensación e xa me irei reconstruindo.
ese enfoque tamén me parece edificante, non? É necesario, porque necesitas transitar esa etapa de duelo para poder logo crecer. Claro, admitir que a vida é felicidade, momentos de alegría e momentos de tristeza tamén. Totalmente. Non estar no modo happy flower de toda a vida, porque non... eso é impostado, non sí, existe. Totalmente. Que terapéutica esta charla, eh? Sí. Sí. Eu te quedo para merendar. Pois toma, que isto está moi bo, eh? Pues nada. Sí, Pero collemos boa aí. nota, destes consellos de Raquel, que se os analizas son todos ben lóxicos, pero que moitas veces, pois, en días como estes, deixámonos levar polas emocións e non aplicamos un chisquiño de lóxica, tomen nota, poñan límites, gocen da familia na medida que poidan das festas, se non é hoxe, xa celebraremos mañá, non pasa nada. Moitas grazas, Raquel, porque que bons consellos que nos acabas de traer. Claro que sí, imos dar un aplauso fortísimo, claro que sí. Gracias, Raquel. Boa noite, boas festas. Agora xa sabemos como lidiar coa familia, eh? Agora xa sabemos como lidiar coa familia. Bueno, a que debería estar a esta hora xa con